Mirade, que é aquilo? Parecen globos. Globos transparentes. Globos, globos! Non son globos, son esferoides dimensionais. É algo que fan os magos para ir a outros lugares. Se os tocas, chas, apareces noutro lugar. Pero como sabes iso? Lino nun conto sobre magos. As historias dos contos non son verdade. Pero Tupa sempre di que os contos nos ensinan algo. E este conto ensinoume que é mellor non tocar os esferoides. Poderían nos levar ao Polo Norte ou a Toledo, e calquera dos dous sitios está moi lonxe da casa. Cuidado, Nina, non nos toques! Que? Non o entendo. Non pasou nada. Non sei o que serán, pero seguen chegando. Mirade, parece que veñen do outeiro de Fante. Vamos! Fante, viches uns globos transparentes que estaban flotando aí un pouco por aquí? Sí, vinos. I've seen them. Fixen a seu con isto. Oh! Nunca imaginei que as variñas máxicas tivesen esa forma. Non, Rafa, non é unha variña máxica. É un frasco para facer pompas de xabón, Soap bubbles. Pompas. De xabón, como o que usamos para lavarnos. Exacto. O xabón modifica a tensión superficial da auga e fai posible que a auga limpe mellor e se poidan facer burbullas que... Dentro duns anos explicareivolo. I'll explain it to you. Non entendín nada, pero parece moi interesante. É hixiénico. Por iso as pompas están tan limpas. Pero poderíamos facer pompas nós. Por suposto. Só tedes que mollar o ariño na auga con xabón e soprar. A que estades esperando? What are you waiting for? A facer pompas! Fagamos unha competición. A ver quen fai a pompa que chegue máis lonxe. A pompa máis grande é a mellor pompa. Vale. Primeira proba. A pompa que chegue máis lonxe. Quen empeza? Eu! Boa, pompa, boa! Que pasa? Caramba! Chegou ata a casa de Tupa. Iso é case insuperable. Xa veremos. Vaia, non chegou moi lonxe. Tócame a min. Veña! Oi! A verdade non me sorprende. Nina, tócache. Segunda proba. A pompa máis grande. Empezas ti, Linda. Caramba, Linda, que pulmóns. Tócame a min. Recoiro, é enorme. A verdade é que mo puxeches difícil. Menos mal que teño unha idea. Veña! Ui? Non! Ai, na súa liña. Pois sí. Nina, tócache. Terceira e última rolda. As dúas anteriores eran de adestramento, así que quen gañe esta gaña. Empezas, Linda. ¡Wow! Esta pompa é moi boa. Pode que mesmo chegue ata a lúa.
Parece que hai empate. Terei que gañar para que non discutades. Asombrádevos! Era evidente que Rafa non ía gañar, así que cando termine Nina teremos que desempatar. Paréceme ben. Non, eu gaña. Oh! Onza, Nina, onza, Nina! Vaites, non sabía que se puidese facer iso. Nin eu, que está claro que xa temos gañadora. Xa, Contigo